Bueno, abrimos o pleno a sesión revocatoria da señora diaria do pleno de setembro, que como parte resolutiva ten no punto primeiro a aprobación da acta da sesión anterior, número 2021-007, ordinaria, do 5/7 do 2021. Bueno, todos os institutos da nosa acta, algún comentario ou alguna reacción da acta? Toda a votación, votos a favor. No punto número 2, aprobación da acta da sesión anterior, número 2021-8, extraordinaria, do 30/7 de 2021. Venga, conmigo. Una alegación o algo que haga acta. Por favor. Unanimidad. Después, actividades de control, dación de conta ao pleno das liñas fundamentais do orzamento para o 2022, expediente 2363-2021. No punto número 2, dación de conta dos reparos de legalidade formulados por intervención municipal desde a primeira sesión ordinaria. Como punto. No sé si podría intervenir aquí para que me aclararan las cuestiones de la resolución o espera después a... No, sí. Nada, era simplemente unas aclaraciones en tanto una serie de resoluciones de la alcaldía. En primer lugar, me gustaría saber por qué hay una reclamación, bueno, una resolución de expediente de responsabilidad patrimonial a unha persoa que solicitou unha tenda para animales peligrosos e non se lle contestou o prazo e agora ela reclama os gastos que tivo para os test de psicotécnicos e tal. Entón, me gustaría saber que motivos hubo para que o Concello, de as acciones non se lle requerise a documentación ou non se iniciase o expediente e agora nos vai a supoñer, pois iso, unha reclamación de responsabilidad patrimonial que non é por o que supone a cantidad económica, pero sí, bueno, me parece, como administración creo que temos que os tratos, sobre todo falando de, bueno, de licencias de negocios, ¿no? Dependerá a súa capacidade de reconsta esa documentación. Non teño ni idea do expediente, ni a mí non me chegou, por lo menos, se incluín como unha das tarefas que tiña Feli, pero tampouco lle presté moita atención, non sei se de que fala, porque mirei, non? Pero tampouco se pode decir a fondo que pasa, desde o Concello conoce o caso, pero a verdade que non, a mí non me consta. Si la respuesta de hacer y pasar a ello. Después, bueno, hay también otra resolución que me llama también la atención, porque, bueno, desde luego creo que é unha resolución tamén de outro expediente de reclamación de responsabilidade patrimonial, que creo, bueno, que un xeito directo tamén afecta, non, o alcalde, por tanto, que hai unha relación de parentesco unha persoa que solicita porque está representando a unha empresa, e, bueno, creo que este tipo de xestos ou de que cando menos que se debería evitar, e o mellor alcalde que tiña que facer era neste momento, bueno, pues hasta a resolución da alcaldía que afirmase neste caso, non, o vicealcalde, sobre todo, bueno, porque pode ser a decir unha reclamación de responsabilidade patrimonial tamén por unha caída do pavimento nunha calle, e como, bueno, tampouco os criterios que hai para estimar ou desestimar este tipo, non, de expedientes tampouco son os criterios, bueno, que creo que moi objetivos, entón, bueno, me chama a atención, non, que sexa, pois, iso, propio alcalde que firme unha resolución que afecta tamén, bueno, pois, neste caso, non directamente, ou sobre todo a persoa que presenta a solicitude, e tamén saber pesos tamén diferentes en tanto a que a tramitación, porque me sorprende tamén que na resolución da alcaldía xa na propia, o sea, na propia resolución, así como en outras resolucións, se inicia, ¿no? o expediente e se nombra un juez instructor e se a partir de aí, bueno, pues aquí xa tamén o alcalde xa le pide ao arquitecto técnico do Concello a petición da alcaldía, pues que se emita, ¿no? Un informe, tal, que creo que temos que ter, bueno, cuidado con este tipo, ¿no? de decisións e de comportamentos, porque, bueno, poden tamén dar lugar, ¿no?
algún tipo pues, de complicación e, sobre todo, tamén pode ser un precedente que empece tamén a ser decir que, bueno, que depende, non? Que presente pois, a mellor as solicitudes, pois, os expedientes se tramitan dun xeito ou outro. Por lo tanto, creo que dentro do noso grupo pedimos que haxa un trato igualitario para todos, en este tipo, non? Para afecta, neste caso, pois, a parentesco, algún tipo pues, de amistad e tal, bueno, pues que estas cuestións hai que cuidalas e tamén, bueno, pues, habendo como hai que suficiente caldo, senón un concelleiro no que se pode delegar as competencias, pues que se faga. Non sei que caso te refires, eu sei que hoxe desestimei unha alegación de unha persoa que tamén quedou para a frontera e desestimei na hoxe sobre todo por un informe de que en Pazo Frontera non é de uso principal, non? O sea, sería que Pida, non? Pida, a muller estaría máis sobre todo a Xunta de Galicia, non? Como pasa se caes no Porto ou se caes en estradas que non son da nosa competencia. Entón, eu sei que desestimei a mestre gana por que estuve lendo así que ha sido os de Portugal por iso, non? Aparte de que non se consideraba que tuviera tan mal, non sei se estaba mal da persona. No, neste caso é unha caída de pavimento por mal estado na altura número 5 de Ramón dos Galos. Sí, non. Bueno, e despois tamén que se me aclare, sobre todo porque creo que, bueno, que pasou hoxe non me parece tampouco que se sabe recibo, porque creo que hasta é unha falta un pouco de respeto hacia os membros da corporación que estamos aquí, da vicinanza. É dicir, hai unha resolución da alcaldía, e de feito está vostede o vicealcalde como alcalde presidindo este pleno, e a miña sorpresa é que vexo unha noticia hoxe na prensa que un acto de afama en Moaña, onde o alcalde Félix Cuncal asiste a ese acto. É dicir, hoxe, o alcalde en Bueu é Xulio Villanueva. Hai unha resolución da alcaldía que establece que dentro do día 13 ata o día 20, ambos incluídos, ao pacto recolle expresamente, o alcalde, o titular, neste caso, Félix Cuncal, que por motivos persoais non estaría no municipio, ata o día 20, o sea, incluído. Por lo tanto, creo que temos que ter muitísimo cuidado con este tipo tamén non de actuacións ou de comportamentos, e de que se hai... Non me preparo. Estamos na relación de... No, perdón, estou falando da resolución da alcaldía, estamos na relación de contas da alcaldía. No momento estamos na relación de contas do Estado de Galicia do interventor. Bueno, pues si queres, pues... Entón, cortarasme antes, entonces, porque falei antes. Sigue, pero estamos con relación de contas, alcaldía dictadas desde a verdadeira sesión ordinaria do pleno. Esa fala, bueno, pues simplemente iso, decir que creo que ese tipo de actuacións non se deberían repetir, é dicir, non pode haber un concello con dous alcaldes no mesmo día, é dicir, se hai unha resolución da alcaldía firmada cunhas delegacións sin unhas alocacións de competencias, e vostede é o alcalde ata o día de hoxe, que de feito, antes de que por o pleno comprobei se había outra resolución xa cambiando, e non é así. Por lo tanto, creo que hai que ter muitísimo cuidado, porque xa non é creo que a primeira vez que pasa. Entonces, o alcalde hoxe é Xulio Villanueva, por iso está presidindo hoxe o pleno. Entón, non ten sentido que apareza nos medios de comunicación que hoxe o alcalde de Bueu Félix Cuncal. Entón, creo que... Bueno, a mí non me parece tan divertido. Creo que é unha falta de respeto, xa digo, non le digo por ti, Xulio, digo por vocero de negar. Aquí todo é unha risa, un cachondeo. É dicir, creo que hai que ter isto, primeiro, que estamos nun pleno, e segundo, que hai unha resolución firmada, e creo que a resolución se está para cumplir. O que se pode decir neste momento a candidatura son eu, que ten razón toda a razón do mundo, el Félix foi a título particular, non? Que chegou foi a título particular, que despois na prensa salga que asiste o alcalde de Bueu, pois, o mellor, se a noticia de mañá, ou usar as 12 da noite, xa volva a ser alcalde de Bueu. A noticia se sabeu. E el participou e fixo intervención como alcalde de Bueu. O representante que falou ali foi o representante como o alcalde de Bueu, Félix Cuncal. E o alcalde hoxe é este. O é vostede. Pero hai que ter en conta que pudo ser tamén un lapsus ou da organización ou da propia prensa, non?
puedo decir algo. Sí, sí, sí. Esa invitación es para mí. Esa invitación es para mí. Para yo, Vamos a ver, si a mí queda muy claro, eso queda muy complicado. Entonces creo que, pero en el momento del interview, decir, si tú eres consciente, lo que firmas, quieres una resolución de alcalde, tenía que decir, no, mira, yo estuve de vacaciones o no estoy en este momento, por lo motivo que sea, vengo aquí a título particular, a explicar, porque quiero participar, no, quiero estar acompañando aquí a las personas de organización, pero no puedo participar como alcalde. Entonces, pero coincide con un lugar, porque no podía. Después tenéis ayudarme a la vida personal. Bueno, pues, como último punto, los días son robos y preguntas. Hay presentadas unas preguntas del Partido Popular por escrito. Y son las siguientes. Preguntas formuladas por el Pleno de septiembre de 2021. Señora Ernestez formula las siguientes preguntas. Pregunta. O Concello de Bueu, debido á pandemia da COVID-19, tivo que suspender as clases de gimnasia que se desenvolvían durante todo o ano no marco do programa Bueu Saludable, orientadas especialmente ás persoas maiores. A vista de que nos últimos meses se está recobrando en todas as administracións públicas unha maior promoción de actividades esenciais realizadas ao resto de todas as medidas sanitarias pertinentes, desde o Partido Popular de Bueu consideramos oportuno o reinicio de Bueu Saludable, sobre todo debido ao efecto realmente beneficioso que dito plan ten para a saúde, tanto física como psicológica, das persoas asistentes, que en ocasións incluso teñen na actividade un dos seus contactos sociais máis pesados. E máis autoramente expoño, formulo a seguinte. É previsto o Concello de Bueu, a través da área de deportes, o reinicio do programa de actividades de gimnasia de mantenimento dirixidas en especial para as persoas de terceira idade. En caso de que a resposta sexa afirmativa, cabe o plan de goberno do goberno local para a súa posta en marcha e cando vai interno. A resposta di, en la Consellería de Deportes levamos semanas traballando, estamos ultimando todos os detalles para reanudar as actividades físico-deportivas para a ciudadanía, que comenzará en outubro. Esta gimnasia contará con todos os protocolos de la COVID-19 que serán impartidas por un monitor deportivo en diversos grupos. Siguiente pregunta. O Concello de Bueu, a través da súa página web, anunciou o 10 de marzo de 2021 que a piscina municipal coberta abriría as súas portas o 29 de marzo, período de prova gratuito de 3 meses. Porén, o 17 de xulio, o Fadelico publica unha nova relativa á prórroga de actividade da piscina durante todo o verano. Con todo, a día de hoxe, o goberno local ainda non anunciou oficialmente cando rematará este período. Durante 6 meses, o custo da piscina repercuteu exclusivamente nas áreas municipais, sin ter os grupos críticos de información sobre as partidas nas cales se están detraendo cartos para financiar os contratos. Ademais, segundo se apunta en dita noticia, desde a alcaldía establecese. Estabas a traballar nun contrato que lle dá a unha empresa privada ou unión temporal de empresas a xestión do servicio, con intención de ter dito contrato sindicado de cara ao novo curso. Además, por el esfuerzo, formulo as seguintes preguntas. Cal vai ser o modelo de xestión da piscina municipal e cal vai ser o papel das empresas privadas en dita xestión? Está de acordo o concelleiro en dito modelo a vista de que a web do seu partido, a ACB, recollía como compromiso a asunción da xestión da piscina municipal e a xestión municipal dos servicios públicos. E segunda, para cando se prevé a aprobación dos pregos de condicións, actualmente con cargo de partidas se está a levar a cabo o pago dos contratos menores necesarios
para a apertura gratuita da piscina e que custo total supón a súa apertura e mantenimento durante 3 meses. A resposta diría así: o modelo de xestión é mixto. A parte deportiva contratas a unha empresa mediante un contrato de servicios no que ela poñerá o material correspondente para levar adiante o plan e as distintas actividades, mentre que o control do funcionamento da instalación, así como o seguimento da xestión será dirixido directamente pola alcaldía e as consellerías correspondentes. Nese sentido, o mantenimento será realizado por personal municipal e outros servicios como o control de climatación ou calidad de agua serán a través de contratos con empresas especializadas. Agora mesmo, os contratos están en vigor e cando remata a súa licencia, renovaránse. Así é todo, esta sería a segunda pregunta. Así é todo, estamos nunha fase de transición pendentes e que dentro dos departamentos técnicos e jurídicos preparen todos os documentos necesarios para licitar o servicio. Neste momento seguimos prestando o servicio nos mesmos termos que dentro do 29 de marzo e seguirá sendo así ata que dispoñamos dun contrato de servicios que permita ampliar a franja horaria que xa está definida nos documentos técnicos. No tocante aos gastos, a apertura da piscina custa 6.025,75 euros mensuais, sendo de 36.153,90 euros desde o 29 de marzo ata a actualidade, que se abonan con cargo a partida orçamentaria número 342-22799, na que se inciden outros traballos realizados por outras empresas. Iso haberá que sumar a limpeza, que suma un total nestes 6 meses, que son 2.000 e pouco o mes, de 12.480,34 euros, con carga a mesma partida. En canto a isto, como desde o goberno se contestou, pero como é unha pregunta personal para o concelleiro da CERE, pois, digamos, que depois de mirar, se os discos neste pleno, as cantidades, de mirar 3 opcións ou 4 opcións para poder levar a piscina adiante, e a menos garante por o Concello. Vamos a seguir tendo o control das actividades e do que se paga ali, pero por problemas que todo mundo conoce, non podemos contratar xente e podemos contratar xente música. Siguiente pregunta. As queixas de vizinanza a respecto da recollida do lixo sucedese desde hai varios anos, sobre todo nos meses de verano. Debido ás altas temperaturas, é habitual que a falta de limpeza dos contenedores produzca malos cheiros, ademais de algunhas zonas, atraer roedores. Este problema é fruto da visadez na obrigada salubridade pública que a empresa concesionaria do servicio na mancomunidade do Concello do Morrazo, Urbacel S.A., debe prestar, así como unha falta de actuación por parte do Concello de Bueu, con competencia en recollida de residuos e protección de salubridade pública, en base ao capítulo 3 da Lei 7/1975 de 11 de abril, regulador das bases de réxime local. Coa chegada ao goberno local do concelleiro e vicealcalde Pedro Villanueva, cuxo ámbito funcional abarca o control das profesionales, este comprometeuse a realizar un control da actividade de xestión de, entre outras, Urbacel S.A. Con todo, este verano, produciuse os menos problemas en anos pasados, sin que a vizinanza percibise un cambio real na percepción do servicio. En base anteriormente exposto, formula as siguientes preguntas. Unha, canta reunión mantivo de presencialmente ou telematicamente coa empresa concesionaria durante os anos de mandato? Que resultado obtivo de ditas mudanzas? Para cantos días lle corresponde a Bueu o baldeo dos contenedores de lixo en verán? Está cumprindo a concesionaria con esta periodicidade? Resposta. Ao comezo do mandato mantuveronse varias reunións co de servicio de recolto, na que se expuseron as diversas problemáticas que tiñamos no Concello de Bueu con respecto á recollida do lixo. Desde o ano pasado, este servicio pasou a ser superado por Urbacel, e tanto desde a alcaldía como as diversas consellerías mantense seguimento diario a través de teléfono móvil, correo electrónico ou reunións presenciais. Como
Como ben sabe, o Concello de Iso é competencia da Comunidade do Concello de Morrazo, que arranque o plan ese ano. E que dentro deste órgano, a través das distintas reunións, están realizando os trámites para poder recuperar a xestión directa dos servicios e solventar a problemática de mal funcionamento que detectamos coa empresa. En Campo Valdeado de contenedores, durante a maioría do ano é bimestral. Agás de xunio a setembro, que se fai coa periodicidade mensual. O responsable da acción envía os informes periódicos do Servicio de Recollida do Lixo nas diversas zonas. Pregunta. O 30 de xunio de 2021, no pleno extraordinario da Corporación Municipal aprobou inicialmente os votos a favor de BNG e AFE, coa excepción do PP, a relación de postos de traballo do Concello de Lugo. Ese documento que chegou á sesión os informes desfavorables dos servicios técnicos municipais comenzou unha férrea defensa do equipo de goberno que defendía o documento por ser supostamente un proxecto de consenso e que contaba co apoio unánime dos traballadores municipais. Con todo, este domingo, desde o Grupo Municipal do PP, recibimos con sorpresa a través do Faro de Vigo e non do goberno local a presentación de 17 alegacións de empregados municipais e dun sindicato. Ainda queda esperar que nun documento destes empregados hai alegacións, sorprende que sexan tantas. Logo das continuas apelacións a que existía un consenso claro, incluso cos sindicatos e os seus representantes. En base ao anteriormente exposto, formula de Dr. González a seguinte pregunta. Segue considerando o goberno local de que a relación de postos de traballo era un documento que contaba co apoio unánime e o consenso dos traballadores municipais? Como valora logo as delegacións e de todos os informes municipais en contra da RPT? A resposta é: a relación de postos de traballo da RPT aprobou por unanimidade na Mesa Xeral de Negociación por todas as persoas que ostentan a representación, tanto por parte da Administración como do personal municipal. As cuestións de carácter particular non se abordaron nesa mesa de negociación, que se encarga, en todo caso, de solventar temas xerais das condicións laborais. Ben é certo que poden existir erros técnicos e que a través destas alegacións poderán ser correxidas na presente fase. Pero é algo que quizás se sabía antes. As preguntas que intentaron por escrito son as presentacións. Hai unha pregunta máis de... Eu quería facer tres rogos. O primeiro era reiterar un rogo que xa fixemos aquí, incluso presentei xa varias veces por escrito a solicitude que é a relación coa pista da Onda do Río, o cierre, bueno, que hai no lateral, que dá para as vivendas, que usamos bastantes queixas de que, bueno, se le rompen os cristais cos balonazos. Creo que é unha mellora agora que hai que facer, que corresponde ao Concello e que tampouco vexo que sexa unha obra tan importante ni económicamente. É dicir, creo que iso que pode facer a propia brigada municipal e non ten tampouco moito sentido que se este alargando no tempo. Xa digo, hai varios escritos presentados polo noso grupo e que tamén aquí reiterados xa en varios plenos. Outro rogo tamén que me transmiten os veciños da zona de Montemogos, bueno, que se proceda, que se faga unha revisión dos camiños e dos viais para que se poida pavimentar. Alguns deles están en un estado bastante intransitable, entón, bueno, que por parte do Concello, por parte neste caso do Goberno, que se faga unha inspección, unha visita e que se poida a través, bueno, pues, de algún plan, ¿no? de Concello ou algún tipo de alguna partida económica e de poder asumir, non? O digo, pavimento ou polo menos a mellora deses viais. E despois un terceiro que é a limpeza tamén do vial que vai a área de Bon, desde Meluso, que está bastante, bueno, ten invadido bastante a maleza na que é a parte da carretera e que se dificulta, bueno, bastante. É certo que é unha carretera de sentido único, pero que, bueno, que agora mesmo, desde a xente que vai tamén andando, pues, ten bastantes dificultades porque tense que incorporar, ¿no? para o medio do vial por consecuente perigo. Por lo tanto, me gustaría que estes tres rogos se tivesen en conta por parte do Goberno. Bueno, non hai ninguna pregunta máis.
a mí non me... Chegoume un aviso teu, pero a verdade é que pareceu, polo menos a min, que a tese que non pasou, parecía máis un rogos que unhas preguntas. O sea, era como o que lín e o iso, non sei se o mellor mandaxe outro máis tarde, que o público de web tal, e que se lle fixera caso ás intervencións que pide o público. Iso pareceu máis un rogo que unha pregunta en sí de cando se vai a facer a obra que se pide ou cousa desta, non? E como acaba de facer, se as queres facer como pregunta, por escrito, o próximo pleno, que dentro de 15 días, que contestarán. Non sei se contestaron, o mellor foi erróneo porque consideramos que iso era máis un rogo. Falámoslo no goberno, claro, pero no laboratorio parece máis un rogo que unha pregunta en sí. ¿Alguna más? Bueno, pues no comentario vamos a levantar o pleno. Cerráchelo aí, xa, Pablo. Ven cerralo mellor aquí, por si acaso. Sí, ya, la responsabilidad se comenta. Creo que damos de ahí a finalizar. Yo creo que damos de ahí a finalizar. Ah, no, ahí, aquí.